Hoxe comezaron en moitos concellos os actos conmemorativos do 8 de marzo. Un deles foi Boiro, no que o protagonismo foi para as mulleres de Cruz Vermella. O Día Internacional da Muller viviuse hoxe en Boiro de xeito anticipado. A Casa Consistorial acolleu o acto institucional a cargo do goberno local e as mulleres de Cruz Vermella, coa participación do grupo Seica, pertencente á Escola de Música. A lectura do manifesto procedeu Blanca Otero en representación dos talleres de memoria de Cruz Vermella. Nel destacou o papel fundamental das mulleres ao longo da historia a través da súa achega ao progreso e ao benestar nas comunidades. As mulleres sempre foron fundamentais como motores do noso pobo, non só pola súa influencia nas familias, senón tamén polo seu compromiso co progreso e o benestar das súas comunidades. Moitas veces, as mulleres que se destacan como referentes de vida non aparecen en libros de historia, pero, sin dúbida, teñen un impacto profundo no día a día de todas as persoas. Hai diversas formas nas que as mulleres foron un motor das súas aldeas ou cidades, como líderes na educación, na economía, na cultura, na política e na loita por igualdade e xusticia. Exemplos de mulleres que representan ese espírito son aquelas que traballan na cultura popular. Por parte do goberno local interviu o concelleiro de Política Social, que salientou a labor dos empregados municipais en prol da igualdade de xeito transversal. Agradecer un ano máis esa labor invisible, desinteresada e continua, non só hoxe, sino ao largo de todos os días do ano, de todas as persoas, entidades, empresas, voluntarios e tamén traballadores e traballadoras da entidade local que traballan de forma transversal a prol da igualdade. E, nomeadamente, este ano permitídeme agradecer ás persoas que estuveron dunha forma ou outra máis involucradas. Eu comezando, evidentemente, polos representantes da Escola de Música de Boiro, ao persoal do CIM e de Servicios Sociais, a Guito e a Guti do Ginlab, a Cruz Vermella e, en especial, tamén a estas mulleres. Outro dos concellos onde se adiantou o 8M foi Lousame, que organizou esta mañá unha actividade co alumnado do CEIP Cernadas de Castro. A Casa da Cultura Lousamía acolleu aos alumnos do centro para a lectura do manifesto institucional e a proxección da película Matria. Desde o Concello de Lousame levamos traballando con vos moitos anos, algúns desde que sodes pequeniños xa recibides no cole os cursos que desde o Concello pois levamos hacia ali, porque a colaboración entre o cole de Lousame e o Concello é espectacular. Vos sodes o futuro, é certo que cambiou moito duns anos para aquí, non? Agora, hai, gracias a Dios, máis igualdade entre a muller e o home, pero ten que seguir cambiando, ten que seguir mellorando, e algún día, ojalá, non se celebre este día, o Día Internacional da Muller, porque eso significará que conseguimos e acabamos a igualdade real.